A todas y a todos, a casualidade foi e fai que este preciso mes de febreiro de 2013, agora xa fai un ano, levantado por primeira vez o dron Atlante no aeródromo de Rozas de Castro de Rei, despois de numerosos meses de probas rodeadas de escurantismo e silencios oficiais. E estes feitos foron o seu día xa denunciados por Alternativa Galega de Esquerda. O Atlante trátase dun avión non tripulado, definido polo propio fabricante como o primeiro avión non tripulado táctico capaz de realizar misións tanto civis como militares. O aparato en cuestión ten unha envergadura de 8 metros e unha longitude de casi 5, cunha capacidade de carga de entre 60 a 100 kg, unha autonomía de voo de ata 10 horas e un teito de voo de 12.000 pés. O Atlante consta de tecnoloxía ISTA, o que se permite realizar labouras de identificación de brancos, corrección de tiro, avaliación de danos e mesmo traballar en condicións meteorolóxicas adversas. O Atlante, en definitiva, non deixa de ser unha evolución do seu antecesor, o SIVA, que era o modelo que o Exército do Aire emprega na actualidade e que nesta visión ve melloradas ampliamente as súas prestacións. Pero hai un aspecto relevante deste modelo que me gustaría destacar. O fabricante do dron Atlante é a multinacional Cassidia, do grupo Hertz, unha das maiores empresas europeas de fabricación de armamento recientemente integradas no consorcio Argus Militari. Nesta transnacional prestaba os seus servicios ao actual ministro de Defensa, o señor Pedro Morenés, como alto directivo da súa división de misiles. De EATS tamén é conselleiro delegado o ministro, o que fora ministro de Exteriores do goberno Aznar, o señor Josep Piqué, aquel que lle facía as célebres reverencias, o señor Buscando o recibía. O primeiro voo Atlante en Rozas é a culminación dun proxecto coa asinatura que se iniciou coa asinatura dun convenio entre o Real Aeroclub de Rozas, a Deputación Provincial de Lugo, o Concello de Castro de Rei e o Ministerio de Defensa. Un convenio que permite que o INTA, o Instituto Nacional de Tecnoloxía Aeronáutica, dependente de Defensa, empregue o aeródromo lucense durante 120 días o ano. Ese convenio foi asinado en marzo do ano 2000. De xeito, e deste xeito, o INTA, que é un instituto, como decía antes, militar, dependente do Ministerio de Defensa, establecer unha base permanente que deron en chamar o CIA, Centro de Investigación Aerotransportada de Rozas. Altos cargos do INTA visitaron Rozas estes últimos anos. O segundo xefe do Estado Maior do Exército do Aire, o señor Ignacio Arqueta, e o subdirector xeral de Experimentación e Certificación do INTA, o señor Bartolomé Marqués, viaxaron a Lugo en varias ocasións. O propio señor Marqués recoñecía públicamente que o aeródromo de Rozas era candidato para convertirse nun dos principais centros de experimentacións para avións non tripulados de toda Europa. Este responsable do INTA afirmou que Rozas tiña todas as características necesarias para unha instalación deste tipo. E resumir estas características na axeitada orografía da Terra xa, ausencia de tráfico aéreo, boas infraestructuras, axeitadas instalacións e cercanía ao mar, entre outras. Atrás quedaba así aquel megaproxecto da base de avións non tripulados de Trasmirás, en Ourense, todos a recordaremos. Aquel que ia de ser unha das 5 bases de drones que a OTAN quería establecer en Europa e que mesmo iba a crear 7.000 postos de traballo. Outro dos proxectos estrela do señor Feijó, o señor Guerra e o señor Baltar, como aquel dos coches eléctricos, como se chamaba, eran os Baltarín. Pois ben, o santo responsable do Ministerio de Defensa confesaba que o de Trasmirás nunca tivo unha base real, ao contrario que o Centro de Experimentación de Rozas. Ben, o máis grave do asunto é que todo este proceso, desde a asinatura iniciando o convenio ao fin das probas do Atlante, se fixo de costas a cidadanía e con total opacidade. E o que é máis grave?
non solo si occultaron estas provas a ciudadanía, sino que se llevó a mentir de sitio escandaloso. Después de las denuncias de Ari, o presidente do Gran Aeroclub e actual presidente da Cámara de Comercio de Lugo, dixo que en Rozas só se probaban drones concebidos para uso civil. Mesmo responsable do INTA se apresurou a decir que o Atlante era un avión non titulado para usos civis. De novo, a retórica do engano. Facían estas declaracións cando xa había meses que o propio Ministerio de Defensa tiña arriba da mesa un informe da empresa fabricante de misiles MBDA para artillar o dron Atlante. Un informe encargado polo propio Ministerio de Defensa para dotar de armamento para un avión con capacidade de combate aire-terra. En definitiva, que como sempre, mentiu. E por outra banda, como se definen os usos civis dun dron? Pois o propio fabricante os define como aqueles orientados cara a lota antiterrorista e a piratería, o control da mal chamada inmigración ilegal, o control fronterizo e a vixiancia urbana. En definitiva, espionaxe, señores deputados. Esos son os usos civis dos drones. Uns usos que nós, desde logo, non defendemos. De feito, Atlante participou xa no proxecto europeo de vixiancia fronteriza Perseus o pasado verano. Un proxecto de vixiancia das fronteiras de Europa para blindar contra a xente empobrecida dos países do sur. Xente que, como en días pasados, morre ou intentar conseguir un proxecto de vida libre. E cales son os usos militares? Pois verán, só en Pakistán os drones causaron máis de 3.000 mortos, dos que 880 eran civis e 176 nenos e nenas. Son milleiros as víctimas deste tipo de avións cada ano, que actúan impunemente ao ancho de todo o planeta en países como Yemen, Irak, Somalia, Afganistán, Palestina. E entre as víctimas destes artefactos se topan asesinatos selectivos realizados a presuntos terroristas, sin xuicio nin garantías procesales. Asesinatos que mesmo ten motivado o inicio de licencias por parte da sueta da Corte do Distrito Federal de Washington. Pero tamén son víctimas os mozos que a milleiros de quilómetros do conflicto matan cun ordenador como se dun videoxogo se tratara, unha guerra virtual que produce morte, dor e sufrimento verdadeiramente reais. Nestes momentos, un de cada tres avións de combate dos Estados Unidos é un avión non tripulado. Por estes e outros motivos, as bases de drones son, ademais, destacados obxectivos militares e terroristas polo seu alto valor militar e polo seu alto valor estratégico, o que supón un risco máis que evidente para a ciudadanía que se atope no seu contorno. Isto tampouco se lle dixo a veciñanza luesa. No documento de traballo da Comisión Europea cara unha estrategia para o desenvolvemento de aplicacións civis nos sistemas aeronaves televisivas se afirma que unhas 400 aplicacións de drones se están a desenvolver en Europa e se calcula que 35.000 drones a escala mundial se producirán nos próximos 10 anos. Supoño que ese é o motivo polo que o Conselleiro de Industria, o Sr. Conde, manifestou nun seminario organizado polo Consorcio Aeronáutico Galego que Galicia ia convertirse nun referente na fabricación de drones e destacou o papel que Rozas ia ter neste sentido. O señor Conde referiuse a millonarias inversións para Galicia que ian a chegar dentro da Estrategia Europea de Especialización en Inteligencia RISTEX. Por iso, supoño e entendo que sea a aposta que ten pensada o señor Conselleiro de Industria. Pero por iso mesmo, o Goberno galego ten que dar moitas explicacións. Por iso, e polo anuncio realizado recientemente polo Ministerio de Defensa da inminente signatura dun convenio coa Xunta de Galicia para realizar obras no aeródromo de Rozas para adaptalo como centro de probas para drones. Un convenio que, según o Ministerio de Defensa, implicaría inversións por parte da Xunta de Galicia de fondos europeas por riba do 1 millón de euros para perimetrar e cercar o aeródromo de Rozas, mellorar a torre de control, construir un novo hangar, instalar un sistema de seguridade aérea para detectar aparatos en voo, entre outros. O Goberno galego, por tanto, ten que dar explicacións e ten que facelo urxentemente. Son moitas as dúbidas que nos asaltan. En primeiro lugar, cabe preguntarse se é consciente o Goberno galego do que está sucedendo en Rozas. En segundo lugar, xa remato, ten que explicar se ten pensado financiar economicamente o centro de probas para drones.
Ten que aclarar si o aeródromo de Rozas conta coa certificación da Agencia Estatal de Seguridade Aérea para probar avións non tripulados de carácter militar. Ten que aclarar se o goberno galego coñece o contido do convenio asinado. E ten que aclarar se é consciente dos riscos que conleva para a cidadanía este tipo de instalacións. Por estes e outros moitos motivos, dende Alternativa Galega de Esquerda, instamos ao goberno da Xunta que inste o goberno do Estado a paralizar as probas con drones na provincia de Lugo e a ofrecer as oportunas explicacións. Esperemos que os conflictos de interés do ministro de Defensa nesta materia non se interpoñan na obrigada acción de goberno, do goberno galego, e actúe neste sentido con diligencia. Gracias, señor.